Ana Peleteiro volveu a competir en Oslo. A ribeirense non amosou o seu mellor nivel na capital norueguesa logo das molestias que sufriu a pasada fin de semana en Roma. O atletismo segue sumando citas e onte desenvolveuse unha nova edición dos Bislett Games de Oslo, unha tradicional proba do calendario deportivo na que houbo representación barbanzá. Ana Peleteiro regresou onte ao foxo do triplo salto, apenas unha semana despois de que unhas cambras a obrigaran a retirarse da Liga de Diamante de Roma cun só intento válido. A campeoa de Europa regresou á pista en Oslo, onde non amosou o seu mellor nivel. Peleteiro rematou última cun salto de 13,71 metros, moi lonxe da cubana Leyanis Pérez, que chegou aos 14,72, ou da xamaicana Shanieka Ríquez, cuxo mellor salto foi de 14,57. A galega non acostuma a comezar a temporada preto do seu nivel nin a brillar nos mítines, algo que se veu novamente. A propia atleta recoñeceu nas súas redes sociais que o vivido o pasado venres en Roma afectoulle e non chegou a entrar en competición polos monstros da súa cabeza. Aproveitou ese espazo para lanzar tamén dúas mensaxes positivas, que a lesión que sufriu no xonllo está superada e que afronta con gañas as vindeiras probas, dúas citas nas que Peleteiro adoita amosar a súa mellor versión, o Europeo de Seleccións que se celebra en 2 semanas e o Mundial de Tokio de setembro.